Malia que teñen pasado máis de 100 anos, a memoria das mártires de Cans segue máis viva ca nunca grazas ao BNG, que cada 12 de outubro celebra un acto na súa lembranza. Francisca Carou, Ramona Suárez, Xenerosa Vidal e Rosa Cadórniga foron asasinadas xunto con Antonio Sobrado na ponte de Cans en Nebra o 12 de outubro de 1916, tras mobilizarse xunto cos seus veciños polos abusivos impostos do Concello de Porto do Son. A policía estaba concentrada no Son porque sabía de todos estes follóns, apareceron polo outro lado da ponte sobre 40 guardias civis comandados por un capitán, o capitán Maillo, e un teniente, el teniente Bueno. As mulleres eran as que encabezaban a manifestación porque tiñan medo que se foran homes se tomara maior represalias, craso erro, non? Tomouse represalia contra elas e adiantouse un neno tirando unha pedra e aí recibiu o primer sablazo, os tiros ao aire deixaron 5 mortos e 32 feridos, porque a Guardia Civil sempre dispara ao aire, igual que a policía, claro. A súa causa segue hoxe de plena actualidade ante as políticas que, din os nacionalistas, empobrecen as maiorías sociais mentre se outorgan privilexios fiscais aos ricos. Hoxe, como onte, os gobernos, especialmente o do Partido Popular na Xunta de Galiza, aplican políticas que empobrecen as maiorías sociais deste país mentre se outorgan regalos fiscais a unha minoría rica. Rebaixan os impostos aos grandes patrimonios, ás grandes fortunas, ás grandes empresas, mentre se asfixian os servizos públicos como a sanidade ou desmantelan sectores productivos estratéxicos para o país como a pesca. Pero este país non precisa rebaixas fiscais para un puñado de ricos que non representan nin daquela nin hoxe nin sequera o 1% da poboación. O seu privilexio radicou e radica precisamente niso, en ser poucos pero concentrar canto máis poder e canta máis riqueza. O que precisan as galegas e os galegos é xustiza social, é un sistema tributario primeiro galego que nos dé as chaves dos nosos propios recursos e despois xusto, o que pague máis quen máis ten. O acto, que contou con numerosos asistentes, entre eles o neto dunha das víctimas, finalizou coa interpretación do himno galego.